Iniciamos un novo tema no que imos coñecer cales son as distintas zonas climáticas da Terra e que climas podemos encontrar en cada unha delas. En relación co clima de cada zona, analizaremos as características dos ríos, a vexetación e a vida neses lugares. Neste primeiro vídeo veremos cales son as zonas climáticas da Terra e as paisaxes da zona cálida. Nun segundo vídeo estudaremos os climas e as paisaxes das zonas temperadas e frías. A Terra ten 5 zonas climáticas, que se clasifican mediante a súa temperatura, nunha zona cálida, 2 zonas temperadas e 2 zonas frías. En cada zona existen distintos tipos de clima. O clima ten unha gran influencia tanto na vexetación como na fauna, como no modo de vida das persoas. A zona cálida da Terra está situada entre o Trópico de Cáncer e o Trópico de Capricornio. As temperaturas desta zona normalmente son altas, debido a que os raios do Sol caen sobre ela de maneira moi perpendicular durante todo o ano. A variación de temperaturas entre as diferentes estacións é pequena. Nesta zona vamos a encontrar 3 climas: clima ecuatorial, clima tropical e clima desértico. Entre os trópicos e os círculos polares encóntranse as zonas temperadas da Terra. A variación de temperatura entre estacións é máis ampla que na zona cálida, xa que hai unha gran diferencia na inclinación dos raios solares ao longo do ano. Nestas zonas hai 4 estacións ben diferenciadas: primavera, verán, outono e inverno. E os climas desta zona van a ser o oceánico, o mediterráneo e o continental. As zonas frías da Terra están situadas entre os círculos polares e os polos. Os raios solares caen de forma moi oblicua durante todo o ano. Por esa razón, as temperaturas son sempre baixas. Outra das zonas frías da Terra localízase nas zonas de alta montaña, onde as temperaturas, debido á altitude, tamén son moi baixas. O clima ecuatorial localízase nas zonas próximas ao Ecuador. As temperaturas aquí son sempre cálidas, cunha temperatura media anual de 27 grados. Case non hai diferencia entre as estacións nin entre o día e a noite. As precipitacións son abundantes e están repartidas ao longo do ano, aínda que lóxicamente hai meses nos que chove máis e outros menos. Os ríos, polo tanto, son moi caudalosos, de réximen regular debido ás constantes precipitacións. Como exemplo, temos o Amazonas en América e o Congo en África. O calor e a humidade favorecen a existencia dun bosque sempre verde e moi denso. É o que chamamos selva ou xungla. A selva é o bosque no que a vexetación se gradúa en altura. No piso superior están as árbores máis altas, que chegan a elevarse por encima dos 40 metros de altura. Ted en conta que ven a ser como unha casa de 12 pisos de altura. Despois temos un piso intermedio con árbores dos 25 metros que están moi próximos uns a outros e que non deixan pasar a luz ás plantas de menor altura. O piso inferior forman árbores e plantas de menos de 15 metros de altura, que están adaptadas á humidade e á escaseza de luz. O interior da selva é un espazo prácticamente deshabitado. Só viven algúns povos primitivos como os indíxenas da Amazonia ou os pigmeos en África Central. Nas zonas costeiras hai máis poboación que practica unha agricultura moi rudimentaria. Nas zonas entre o Ecuador e os trópicos aparece o clima tropical. No clima tropical as temperaturas son sempre elevadas. Neste clima hai 2 estacións, unha húmida e outra seca. Na estación húmida concéntranse as abundantes precipitacións que se dan neste clima. E na seca prácticamente non chove. Os ríos tropicais teñen menos caudal que os ecuatoriais. Ademais, o seu caudal é irregular, con pouca auga na estación seca e abundante na estación húmida. Un exemplo é o río Nilo. A sabana é a paisaxe característica que orixina a alternancia destas 2 estacións. As sabanas son grandes chairas nas que predomina a herba, que alcanza gran altura, e varía a súa cor en función das estacións, verde na húmida e amarela na seca. Tamén medran algúns arbustos e árbores de folla caduca, pero moi dispersos. Xunto aos ríos tropicais medran árbores propios da selva, que forman o que se chama bosques galería.
Este é o lugar de moitos animais herbívoros como xirafas ou gacelas e tamén dos grandes carnívoros como o león ou a hiena. A poboación concéntrase na costa ou xunto aos ríos. A maioría da poboación vive no campo e aínda subsisten tribus en poboados tradicionais como os masais en Kenia e Tanzania, os podocos en Camerún e os quillucos en Kenia. Dicimos que un clima é desértico cando as precipitacións anuais non superan os 250 litros por metro cadrado nun ano. Dependendo da temperatura, existen dous tipos de desertos, os desertos cálidos e os desertos fríos. Os desertos cálidos están ao redor dos trópicos, con temperaturas moi altas durante o día, que poden chegar a superar os 50 grados centígrados. Pero pola noite baixan moito, incluso por debaixo dos 0 grados. Os desertos con estación fría están nas zonas temperadas. Os veráns son moi cálidos e os invernos moi fríos, con temperaturas que poden chegar a 10 grados baixo cero. Nos desertos de area, esta se acumula formando dunas que poden alcanzar hasta os 300 metros de altura. Nos desertos pedregosos e rochosos hai, lóxicamente, innumerables pedras e rochas. Os ríos están case sempre secos e só levan auga cando chove. Son os uadis. A escaseza de auga leva a unha carencia de flora e de fauna. As especies están moi adaptadas á aridez. Abundan especies cactarias e animais como réptiles e algún mamífero como os dromedarios. No deserto atopamos zonas húmidas, son os oasis, onde podemos atopar máis variedade de vegetación. Os desertos son zonas case deshabitadas, aínda que hai algúns povos que habitan nos bordes do deserto, como poden ser os bosquimanos no Kalahari, os tuaregs no Sáhara, os beduínos en Arabia ou os mongois do Gobi. Ata aquí este vídeo, no que puidemos ver a localización das distintas zonas climáticas da Terra e as paisaxes ecuatorial, tropical e desértica, todas elas pertencentes á zona cálida do noso planeta. Como vos dicía ao inicio, no próximo vídeo estudaremos os climas e as paisaxes das zonas temperadas e frías. Vémonos no seguinte vídeo.